68 mulleres das 100 que participaron no Programa Integrado de Emprego 2023-2024 conseguiron acceder a un posto de traballo. Estas cifras avalan o éxito desta iniciativa promovida conxuntamente polos concellos de Boiro, A Pobra e Rianxo, coa colaboración das administracións autonómica e estatal. Participaron 100 mulleres e, ao final do curso se insertaron 68 mulleres. Hubo moito tipo de formación, sobre todo formación específica acorde aos sectores productivos da comarca. A verdade é que este tipo de formación nos dá moita flexibilidade á hora de preparar a xente para o seu posto de traballo. É un programa que estamos compartindo co Concello de Rianxo tamén que da Porba do Caramiñal. Somos tres concellos donde participamos activamente. É un programa que está subvencionado pola Consellería de Emprego e Comercio e Inmigración da Xunta de Galicia e tamén o Servicio Público de Emprego estatal. O PIE leva en marcha dende o ano 2019. O éxito de todas as edicións con porcentaxes de inserción por riba do 60% avala a súa continuidade. De feito, xa está en marcha o proceso de selección do alumnado para a sexta edición do plan, que desta volta será mixto e non exclusivo para mulleres. Sí, a diferencia do ano pasado é que este programa deste ano 24-25 é un programa mixto, destinado a homes e mulleres, e esperamos que teña o mismo éxito que os anos anteriores, non? Levamos, como ben digo, desde o ano 2019 facendo este tipo de programas cunha inserción do 70 e pico por cento, do 60 e pico por cento, e a verdade é que dá gusto traballar con estas persoas e sobre todo a resposta das empresas, non? Cada vez as empresas nos conocen máis, están tirando moito dos concellos para a búsqueda de emprego e o resultado está aí, non?